obxetar. Nada? Pois procedemos a votar. Votos a favor? Pois non dá lugar a outros votos. Por unanimidade. O punto número 2 é ditame a aprobación da adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor SRAP de envases domésticos de vidrio dun só uso. O acordo que se propón a aprobación ao Pleno é, primeiro, aprobar a adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor SRAP de residuos de envases domésticos de vidro dun só uso. Segundo, facultar ao alcalde para levar a cabo a adhesión do convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor SRAP de residuos de envases domésticos de vidro dun só uso e para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo. E terceiro, dar traslado deste acordo á Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático. Pois ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Como xa adiantamos en comisión informativa, unha vez analizado máis profundamente o expediente, imos apoiar a proposta, toda vez que, xa dito, lido todo o ditame, deixar pasar o compañeiro. Entendemos que ao non ter custo algún para o Concello tampouco ten efectos retroactivos, co cal a data tampouco é unha cuestión a debater e imos apoiar a proposta, de acordo? Moitas gracias. Polo Partido Socialista, BNG. Segunda rolda, queredes? Pois sometemos a votación. Votos a favor? Por unanimidade. Tercer punto da orde do día, ditame sobre a aprobación da encomenda da xestión da selección do persoal funcionario interino e interina do Concello de Melide para os postos de arquitecto ou arquitecta e o arquitecta técnico e técnica. A Deputación da Coruña e a suscripción do convenio tipo para a encomenda da xestión de selección de arquitectos, arquitectas, arquitectos técnicos, arquitectas técnicas, interinos e interinas para os concellos de menos de 20.000 habitantes na provincia da Coruña. Bueno, se ven o que o título indica que solamente para arquitecto técnico e para arquitecta, arquitecto técnico e arquitecta técnica. O acordo que se propón ao Pleno é, primeiro, aprobar a encomenda da xestión da selección do persoal funcionario interino para postos de arquitecto, arquitecta e arquitecta técnica do Concello de Melide a Deputación de Coruña e solicitar a través do sistema de interconexión de registros a suscripción do convenio tipo para a encomenda da xestión de selección de arquitectos, arquitectas e arquitectos técnicos, arquitectas técnicas, interinos e interinas para concellos de menos de 20.000 habitantes na provincia da Coruña. Segundo, facultar ao alcalde para a asinatura do convenio tipo para a encomenda da xestión de selección de arquitectos, arquitectas e arquitectos técnicos, arquitectas técnicas, interinos e interinas para concellos de menos de 20.000 habitantes na provincia da Coruña e para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo. O convenio, unha vez asinado, deberase publicar no Boletín Oficial da Provincia da Coruña na sede electrónica do Concello de Melide. E terceiro, dar traslado deste acordo á Deputación da Coruña. Por Partido Popular. Pois un pouco na liña do punto número 2, analizamos máis profundamente o expediente, entendemos que ademais é unha alegría para todos os que temos responsabilidades municipais ou tivemos nalgún momento que a Diputación nos preste auxilio no que é na contratación, co cal efectivamente entendemos que ademais ten todos os informes favorables, unha encomenda de xestión tipo, co cal alédanos que se instrumentalice en convenios tipo por parte da Diputación este señor unha liña a traballar para todos os convenios para todos os concellos da provincia. Gracias. Polo presidente da PSOE, BNG, adiante. Sometemos a votación. Votos a favor? Por unanimidade. O cuarto punto é dación de conta do informe de intervención municipal de referencia 452-M/2025 de data 1 de outubro de 2025 en aplicación da Lei 15/2010 do 5 de xullo sobre a loita contra a morosidade nas operacións comerciais e período medio de pagamento a provedores relativos ao terceiro trimestre do exercicio 2025. Por tanto, dámonos por enterados.
Punto quinto, dación de conta do informe de intervención municipal de referencia 454M/2025, de data 8 de outubro de 2025, en relación ás obrigas trimestrais de suministro de información das entidades locais por parte da intervención municipal ao Ministerio de Facenda referentes ao terceiro trimestre do exercicio 2025. Por tanto, dámonos por enterados. A seguinte, o punto sexto, tamén é dación de conta das resolucións da alcaldía. Temos as resolucións. E, polo tanto, pasamos para o punto 7, que é mocións, rogos e preguntas. En este punto de mocións, teño que dicir unha cousa. Pola mañán leva todo o día o TEDx con problemas, vale? E metestes un escrito pola mañán que non identificaba o que era, vale? Por lo tanto, teño os temas e eu xe a 6:18 mandaches un correo sobre unha moción para a mellora do entorno e ampliación do cementerio municipal. A cuestión é que, claro, non nos dá tempo a mirar a documentación, entonces eu o que vos pediría é que se podedes presentar para a seguinte e debatila, vale? Se non, claro, non teño os datos porque non poden falar con urbanismo, vale? É por esa cuestión, non é por outra. Pero como vos decidades. Entendemos que a cuestión electrónica está fora de ámbito, o sea, que é unha cuestión técnica, igual que falla redes, fallan as sedes electrónicas, e é certo que podemos haber tamén metido por dirección habilitada única, pero non se nos acordou naquel momento, está registrada, digo, para coñecemento de María, por se as caso, podíamos votar a urxencia e simplemente decaía. Tampouco consideramos que debemos entorpecer o pleno municipal. Si nos gustaría que isto fora tomado en serio e que se fora debatido, é dicir, que se considerara unha moción a votar e a estudiar entre todos para o próximo pleno, co cal entendemos que as cuestións técnicas poden suceder e deixámola sobre a mesa para debater, pero que haxa un compromiso real polos outros grupos de que se debata. É dicir, que non decaia e que, como tedes maioría, pois que non se debate. Dime a secretaria que temos que votar para deixala sobre a mesa. Sobre a mesa. Vale. Sí, votamos. Votos a favor? Rogos? Preguntas? No. Claro, se non aparecen, avisámosvos se non arreglan o problema do TEDx, vale? Non me deu problemas hoxe pola tarde, para conocemento de... Non, a 6:30 ainda, cando eu cheguei, non funcionaba. Me deu justificante, me deu todo. Teño justificante por si queredes, vale? Non aparece como documentos adxuntos. Vale. Entón, mañán confirmo e miramos. Vale. Pois non habendo máis nada que tal, pois levantas a sesión. Gracias.